durante estos meses levamos vivido uns plenos un pouco convulsos, con palabras un pouco gruesas, con actitudes bastante indecentes, con incluso plenos a porta pechada, sin a participación da oposición. Isto é unha anomalía democrática. Levamos 2 meses sin pleno ordinario e hoxe recuperamos, por así decir, a normalidade, ou eso creemos que vamos a recuperar a normalidade, pero as traballadoras do SAF siguen en folga indefinida. Esta é unha situación. Entón, estes días, desde Ponteareas en Común, levamos participado en numerosas manifestacións, concentracións que teñen que ver co SAF en Ponteareas, que teñen que ver cos coidados a nivel galego, que teñen que ver con Palestina, que teñen que ver co profesorado, e a mí me gustaría compartir unha reflexión que non é única e exclusivamente miña, pero que me gustaría ler. Sabedes que non son moi dado a ler as miñas intervencións, pero desta vez quería ler. E comeza así. O calor que impide dormir, a ansiedade de non chegar a fin de mes, a sensación de vivir nun mundo que se estreita nun sistema que degrada as nosas vidas, un sistema que na súa lógica de acumulación está en guerra contra a vida. Trátase dunha arquitectura económica, política e ideolóxica que reproduce explotación e desigualdade. Está drenando literalmente o planeta e as xentes traballadoras. O capitalismo quitou definitivamente a súa máscara e liberou a besta autoritaria para impoñer unha orde nova, que, dende logo, non saímos ben paradas se somos mulleres, migrantes, ecoloxistas, persoas LGTB, sindicalistas ou traballadoras conscientes, se somos persoas pobres ou vulnerables, se nos negamos a un xenocidio. Fronte aos proxectos coloniais dos poderosos, de Trump, do sionismo, daqueles que creen que o mundo debe organizarse sobre o despoxo e a violencia, millóns de persoas erguemos a nosa voz. Atopámonos nas prazas, nas universidades, nos lugares de traballo, na porta do noso concello. Decidimos non calar máis, transformar a dor en dignidade colectiva, en forza de empurre, porque se eles rompen o taboleiro para blindar privilexios, que nos impide a nós rachalo para repartir dignidade? O que nos move non é o medo, é o amor, entendido como xesto político, a forza que converte a empatía en acción, que fai da vulnerabilidade un lugar de poder, que transforma o coidado en insumisión colectiva. Ese amor organizado debe ser a ferramenta máis radical para abrir horizontes que aínda non existen. Dende PEC, dende Ponteareas en Común, na nosa condición de organización solidaria e internacionalista, comprometémonos coa loita pola autodeterminación dos povos do mundo, na loita polos dereitos da clase traballadora e na defensa, sen matices, dos dereitos humanos. Fronte ao discurso do goberno tripartito de Ponteareas, que leva 2 anos aplicando silencio cómplice, nós berramos dende sempre e de forma especial dende o 7 de outubro de 2023 Viva Palestina Libre. Fronte ao discurso do goberno tripartito de Ponteareas, que nega a voz ás traballadoras do SAF, nós berramos todos os dereitos para as que coidan. Fronte ás políticas de recortes e desmantelamento da sanidade en xeral e contra o colapso da atención primaria en particular, dende Ponteareas en Común berramos, dende sempre, que o público é servizo e o privado beneficio. Fronte a unha Consellería de Educación que condena a miles de alumnas e alumnos con necesidades educativas específicas, que afoga ao profesorado con perda de dereitos laborais curso tras curso, dende Ponteareas en Común berramos, dende sempre, viva a educación pública. Onte, hoxe e sempre damos as grazas a todas as xentes organizadas na defensa da paz. Damos as grazas ás plataformas en defensa da sanidade pública e ás traballadoras e traballadores da sanidade que loitan por unha calidade asistencial mellor. Damos as grazas ao profesorado que hoxe está en folga pola defensa da educación pública e de calidade. Damos as grazas ás nosas traballadoras do SAF de Ponteareas que son exemplo de dignidade. E berramos alto e claro, como se dice nas rúas, que non hai outra maneira ou coa patronal ou coa clase obreira.